Puxa polas mulleres mortas, María Reimóndez. No voso nome, acendo amada de incenso, e poño as flores, unha por unha, nas vosas fotos murchas, as que lles arrincaron a cara e o rostro. Xunto as mans e repito o mantra dos vosos nomes. Nin en mil anos remataría. Por iso, aquí sigo, falando a lingua que se cadra, ninguén escoita.